Ola, alumnado de cuarto de ESO. Queríavos falar un pouco do que é o crecemento exponencial. É ese crecemento tan grande que realmente a mente humana é incapaz de valorar o rápido que vai o crecemento exponencial. Vou a facer unha función, vou a premer aquí nun esvarador, facer un esvarador de nome A, que vai a de 0 a 5, por exemplo, váleme ben. E agora vou escribir a función aquí f de x igual a elevado a x, a función exponencial de base a. Bueno, esta sería 1 elevado a x, que é unha constante, pero a medida que aumento a base, ainda que avente un pouquiño, isto implica que esta función vai medrando. Vedes que non parece que medre moito, pero a medida que aumento a, medra moito máis rápido. Ben, GeoGebra permítenos moi facilmente modificar as escalas do eixe Y ou do eixe X para ver hacia onde vai esta función. Entón eu, como fago iso? Bueno, pois premendo aquí nestas 4 flechas e colocándome sobre o eixe Y, vedes que me salen así como dúas flechiñas, unha para arriba e outra para baixo. Ben, se eu pincho co rato, clico e arrastro cara abaixo, o que fai é modificar a escala do eixe Y, non? Como para ver a onde vai esta función, de acordo? Entonces, agora xa o eixe Y, o eixe 1, o eixe X vai 1, 2, 3, 4, 5, pero o eixe Y vai 5, 10, 15, 20, vedes? Ben, igualmente, se fago así, pois pincho no eixe X e encollo, pois encollo o eixe X. Agora xa no eixe X chego hasta 58 e no eixe Y ata 95. Ben, que pasa? Que se eu vou baixando o eixe Y, pois vedes que agora xa estou en 100 e podo ir mirando, digamos, para onde vai esta función. Vale, por exemplo, a imaxe desta función no X igual a 50, pois, aínda non a vexo, a imaxe desta función no X igual a 50, pois cádrame por aí polo 3200 aproximadamente, de acordo? Bueno, pois o que vos quería decir é que se eu alonxo o suficiente esta función, vedes, agora aquí no eixe X vou hasta 130 e no eixe Y vou ata 11.000, de acordo? A velocidade de crecemento exponencial é exageradísima. Realmente, é a medida que aumento a base máis, claro, non? Realmente o que fago, pois, por exemplo, vamos a pensar na exponencial de base 2, para que o entendamos ben. Na exponencial de base 2, o que fago cada vez que dou un paso é multiplicar por 2 aí na que estou. Así que multiplico por 2 a altura a que está a imaxe. Cada vez que dou un paso multiplícase por 2. Cada vez que dou un paso multiplícase por 2. De tal maneira que con moi poucos pasos vais a multiplicar por 2, por 2, por 2, por 2, por 2. E iso implica que con moi poucos pasos vou a chegar a unha altura exageradísima. É eso do que xa temos falado en clase de doblar un papel, que sería multiplicar por 2 o seu ancho, e cantas veces hai que doblalo para ter unha distancia no grosor do papel como da Terra a Lúa. Pois non son moitas veces, non? As veces que hai que doblar ese papel para chegar a unha longitude tremenda. No que temos na pantalla agora, pois, cal será a imaxe do 100? Bueno, pois a imaxe do 100 estará moi arriba, moi arriba, moi arriba. Si movo o eixe Y, vedes que vou en 11.000, vou en 850.000, vou en 4 millóns e pico e non chego a topar a imaxe do 100, vedes? Vou xa en 1, 2, 3, vou xa en 50 millóns e non cheguei a topar a imaxe do 100. Bueno, isto é o crecemento exponencial. Quería coller datos reais de coronavirus para ver hasta cantos días se axeitaron unha función exponencial. Que medraran os contaxios por coronavirus de forma exponencial quere decir que, bueno, como se mantivesen moitos días medrando de forma exponencial, evidentemente toda a poboación do mundo en pouco tempo estaba contaxiada de coronavirus. O que pasou realmente foi que medraron de forma exponencial, bueno, durante un tempo. Vamos a coller os datos, vamos a poñernos outra vez nunha escala máis razonable, de acordo? E vamos a coller os datos de coronavirus en España, se vos parece ben. Polo como aquí nunha escala, xa digo, máis razonable, e vou a coller eses datos
de coronavirus, pois dunha páxina web. Estaba mirando agora, esta penso que, bueno, pois deme bastante bons datos, mortes por coronavirus en España. Vedes que ao principio, digamos que ten unha subida moi rápida, tipo exponencial. Despois hai un punto por aquí no que se chama aplanar a curva, o do que falábamos constantemente, cando xa levamos máis ou menos como 30 días de pandemia, foi cando empezou o aplanamento da curva, e despois xa empeza a función, deixa de ser convexa e pasa a ser cóncava. De acordo? Vamos a coller, en vez das mortes, que me parece moi dramático, vamos a coller simplemente os casos de coronavirus, o sea, xente infectada por coronavirus no estado. Ben, prevemos aquí descargar datos, prevemos aquí en CSV e automáticamente xérasenos un Excel con estes datos. Bueno, vedes no Excel, vou a facer un pouquiño máis grande, vedes no Excel que están os datos, están os días nos que había afectados. Claro, isto en febreiro, só habían no todo o Estado español 2 e 3 afectados, empezou a haber 9 afectados o 26 de febreiro, e desde aí, a medida que foi avanzando febreiro e marzo, pois fixadevos aquí, foi cando separaron as clases. Había 5.900 infectados no Estado, pero que cada día aumentaban e aumentaban e aumentaban. Ben, decíamos que aumentaban de forma exponencial. Vamos a ver se é así. Vamos a coller desde un día que haxa así unha cantidade, por exemplo, desde este día que hai 9, e vamos a renomear esta tábua rapidamente. Aquí chamolle 1 a este día, e vai ser o meu primeiro dato. Este chamolle 2. Sabedes que se collo 1 e o 2 e agarro isto coa cruciña negra, pois xa me renomea todos os datos que teño ata o día de hoxe. Estou por abril, maio e xuño, ata o día de hoxe, xa están renumerados, son 103 días, vale? E tamén hai unha cousa que non lle gusta ao Xeoxebra, porque agora estes números vou nos pasar a Xeoxebra, que é que aquí os miles ponos con un punto, e despois o Xeoxebra pensa que é un coma algo, vale? Entón simplemente vou dar botón dereito, formato, e decirlle que é un número sin decimales, vale? Vale. Con isto, pois, xa podo exportar estes datos de número de infectados por coronavirus ao Xeoxebra. Simplemente selecciono as dúas columnas, os datos que a mí me interesa, e digo copiar, vale? Despois, abro Xeoxebra. E o que quero é, doulle a ver, por favor, no menú ver, que agora non tedes vos a vista, no menú ver, escollo folla de cálculo. Vale. Entón vedes que me aparece aquí á dereita unha folla de cálculo. Eu sitúome na celda A1, que é a primeira, ou 1A, e doulle a pegar. E aparecenme todos os datos que acabo de copiar, que son os días e o número de infectados por coronavirus en cada un dos días. O día 1, se vos acordades, pois creo que era o día 27 de febreiro, vale? De acordo. Bueno, pois aí teño desde o 27 de febreiro os infectados por coronavirus. Vale, se eu quero representar isto como puntos, non teño máis que seleccionar toda esta táboa, pinchando e arrastrando na táboa, seleccionala toda, de arriba a baixo, vale? E darlle o botón dereito e premer crea lista de puntos. Vale, automáticamente créaseme unha lista de puntos. Por aquí están as coordenadas de cada un dos puntos e aquí están os puntos. Cada punto representa un día, desde o día 5, 10, 15, 20 veces, ata o día 90, que máis ou menos agora mesmo estaremos no día 100. Así que vou a deixar así no 100. Bueno, por certo, podo mover, desplazar todo isto aquí porque en negativo nunca vou a ter, así que os eixes os deixo aquí ensinándome isto e vou a chegalo hasta o 100. Vale. Ben, entón vedes que eu teño unha función exponencial que era 2 elevado a x. Ben, o coronavirus realmente seguiu unha función exponencial do tipo 1,30 e pico ou 1,4 elevado a x. Se axusto, ves que os primeiros días non está ben axustado, se axusto os primeiros días, premo na función, vou a modificar a fórmula da función, vale? Para iso teño que premer na función, darlle o botón dereito, e aquí modifico a fórmula. En vez de a elevado a x, vou a movela un poquinho cara a esquerda, voulle poñer a elevado pois a
x máis 6. Isto é para axustar que a miña función pase polo primeiro dos puntos, vale? Ben, e a función agora, pois en vez de ser a vamos a mover ao que dicen normalmente que seguiu o coronavirus, que foi un 1,48 aproximadamente. Ben, si vos fixades, aproximadamente o primeiro, segundo, terceiro, cuarto, quinto, sexto día, máis ou menos está os datos do coronavirus, que son os puntos negros, e vas axustando bastante ben a función exponencial, que é a vermella. Por certo, vou a facer un poquinho máis grosa para que se vexa millor. Así, ben grosa, vale. E vedes que os puntos se van axustando a función exponencial. Agora, claro, evidentemente aquí só vexo os 1, 2, 3, 4, 5, 6, porque hasta o sexto día que había estos 130 e pico infectados por coronavirus, pero claro, despois houve moitísimos máis. Entonces, teño que cambiar a escala do IXX deixo así, pero a escala do IXI colócome como que vos contaba antes, coas 4 flechas, e doulle para baixo, e voulle cambiando a escala. Mirade como os puntos van seguindo casi de forma perfecta a miña función. Realmente a función tendría que ir un pouquiño desplazada á esquerda e que posiblemente en vez de x máis 6 era x máis 7, a ver. Pero en todo caso é unha función exponencial, simplemente estou axustando un dos puntos polos que pasa e despois sígueme xa a forma exponencial. Védela. Sígueme unha forma exponencial casi perfecta. Fixadevos, D, E, F, G, H, I, todos estes días que se corresponden co quinto días de pandemia, sexto, sétimo, octavo, noveno, décimo día de pandemia, vai casi perfecta. E seguimos, fixadevos, casi perfecta. O seguinte día. Isto era unha toleada, o sea, cada día que pasaba, a función constatábamos que seguía unha exponencial, pois fixadevos, de base 1,45. Esta é a función, insisto, 1,45 elevado a x. Bueno, desplazada 7 lugares para axustar, pero é a función 1,45 elevado a x. 1,45 elevado a x quere dicir que cada día se multiplica por 1,45, ou que é o mesmo, se incrementa o número de infectados un 45%. E o día seguinte volvese a incrementar un 45%. E o día seguinte volvese a incrementar un 45%. Isto é o que pasou durante os primeiros días de pandemia, de acordo? Fixadevos, vamos seguir o M sigue igual, vamos seguir o N sigue igual. O único que estou facendo é baixando a escala aí, vedes? Para que ir descubrindo os puntos. Fixadevos, hasta o día prácticamente 15 ou 16 seguiu a pandemia prácticamente. Fixadevos agora que me quedan ali abaixo todos apretados, porque claro, agora a escala xa vai de 1000 en 1000, quedan ali abaixo apretados todos os primeiros días de pandemia, hasta o día 10, 11, 12, 13, non? Que se superaron os 1000. Entón, fixadevos como prácticamente os puntos van seguindo unha exponencial. Unha exponencial, pois xa vedes, de base 1,45. Normalmente decíase que era algo menor a base, e efectivamente, bueno, se movo cara a 1,43 vedes que tamén aínda sigue unha exponencial. Vale, e que lle pasou a evolución do coronavirus ao longo dos días, a partir do día 15 ou 20? Bueno, pois que temos que agradecer que evidentemente en algún momento abandonou o crecemento exponencial. Se non, fixadevos, mirade o U, como se vai xa apartando da exponencial. Realmente hasta aquí prácticamente é un crecemento exponencial. Imos a ver que pasou despois. Estamos xa abandonando, os puntos do coronavirus van abandonando, os datos reais de infectados van abandonando a función exponencial. Se eu baixo máis o IXI, o sea, modifico a escala do IXI para que agora xa vai de 20.000 en 20.000, vedes? Que pasou aquí? Pois que, efectivamente, os datos foron deitándose. Isto é o que lle chamábamos aplanar a curva. Aplanar a curva era que deixase a curva dos datos de coronavirus de comportarse de forma exponencial e empezase primeiro a comportarse como unha recta para xa enseguida empezar a comportarse, cambiar a convexidade. Pasa de convexa a cóncava, de acordo? Era unha curva convexa moi acusada, en algún momento chega ao que se chama punto de inflexión, que aproximadamente o punto de inflexión do coronavirus, pois vemos que ven estando por aquí no día 35, entre o 30 e o 35, é donde a curva deixa, ou igual un pouquiño antes, non?
entre o 30 e o 35, sí. A curva deixa de ser convexa e pasa a ser cóncava, de acordo? Agora mesmo, hoxe, ainda non chegamos a ver os datos de hoxe, vale? Os datos de hoxe veñen sendo estes datos de aquí. Hoxe temos 240.000 persoas afectadas por coronavirus, isto é un dato acumulado, cada día vanse sumando os novos afectados, hoxe estamos con 240.000 afectados por coronavirus e claramente xa con unha curva pois moi cóncava e que xa prácticamente non vai medrando. Entonces vos tedes que ser capaces, ao ver esta curva, de decir que nun principio a curva tivo un crecemento exponencial, despois pasou a ter un crecemento lineal e xa cóncavo e finalmente, aparentemente, está tendo un tipo de crecemento logarítmico. Recordades, o logaritmo que vai medrando moi pouquiño a pouco. Así que primeiro crecemento exponencial, despois un crecemento, eu diría, polinómico, cando virou de convexa a cóncava e despois un crecemento logarítmico. Se tuéramos que escribir esta curva con fórmulas, poderíamos aproximala e sería unha función a anacos con 3 anacos, non? Ese anaco exponencial, ese anaco polinómico e finalmente o anaco logarítmico. E fixadevos unha cousa, leva tal velocidade o crecemento exponencial que nos poderíamos preguntar se continuase o número de contaxios seguindo un crecemento exponencial que abandonou, vemos aproximadamente o día 20, que día chegaría a estar contaxada toda a poboación do Estado español. Recordovos que estes son datos do Estado español. Son máis ou menos 47 millóns. Bueno, pois podo subir por aquí e ver en que día esta función vermella chega a 47 millóns. Para eso simplemente podo escribir a recta aquí horizontal I igual a 47 millóns, I igual a 47, 1, 2, 3, 4, 5, 6, vale, que está alo arriba, evidentemente non a podemos ver, e ver cando esta recta se corta, onde me colocou aquí, cando esta recta se corta coa función. Vamos a baixar, veña. Vamos a ver se chegamos ao número de habitantes do Estado para ver en que día, se seguise o crecemento exponencial, chegaríamos. Aquí está a recta, vedela? No, estou en 70 millóns, dixen 47. Aquí está a recta, aquí está os habitantes do Estado. Fun demasiado rápido, disculpade, subindo. Aquí están os habitantes do Estado, 47 millóns. Que día se alcanzan os 47 millóns? Esta é a sorpresa que levades co crecemento logarítmico. Se seguíramos, perdón, co crecemento exponencial. Se seguíramos co crecemento exponencial, pois o día, que día é este? O día 40 que? 1, 2, 3, o día 43 chegaríamos o día 43 de epidemia chegaría a afectar a todos os habitantes do Estado. Evidentemente, a epidemia non seguiu un crecemento exponencial a partir do día 20, porque fixadevos que simplemente 23 días máis de crecemento exponencial levaríanos a que estuvera todos os habitantes do Estado. E non dubidedes que en moi pouquiños días máis chegaríamos a todos os habitantes do planeta, de acordo? Pero por eso o crecemento exponencial só seguiu esta infección durante 20 días. Tamén axudamos, evidentemente, co confinamento a frenar ese crecemento exponencial que xa vedes que non se pode manter moito tempo, que se mantivese 20 días xa foi pois realmente unha burrada, non? E xa afectou a moitas persoas. Ben, pois isto era o que vos quería contar.